entre Cambria e Cerceda, entre o castelán e o galego, entre outubro e xuño, unha liña de trailers rematará co aburrimento das tardes do comedor. Correde, correde, saltade, saltade, descansade, descansade. Temos que apurar para chegar ao concurso de trailers das tardes do comedor. Quero que fagades un tráiler para o concurso. Ten que promocionar o galego e está rodada en galego. E se non queremos rodala, que nos vai facer? Podredes gañar un premio. Que premio? Queremos un premio! Queremos un premio! Xan tirouse pola fiestra, estaba to carallo de dormir a sesta. Facía 15 días que o botaran da empresa, e o despido libre non pagai por